A igrexa de Santa María de Nogueira, en Chantada, non deixa de sorprender pola súa beleza e os seus segredos artísticos. Un equipo integrado por 3 restauradoras de bens culturais e unha mestra canteira ocúpase dunha nova intervención. Grazas ao seu traballo, estes días viron de novo a luz as pinturas do muro sur do templo, despois de séculos agochadas baixo capas de cal e repintados. Isto que vedes agora, estas pinturas, estaban debaixo de moitas capas de cal. As pinturas son do século XVI, pero enseguida, aos 80 anos ou así, xa se empezaron a encalar. Bueno, daquela época ocurriron varios acontecementos, entre as epidemias de pestes que obligaron a encalar para desinfectar os templos, e tamén pouco cambio de moda, foi na época do Concilio de Trento. Entonces, a partir do Concilio de Trento e a Contrarreforma, a Iglesia prefire expresar a iconografía cristiana a través dos retablos e das esculturas, e as pinturas murales deixan de ter tanto sentido litúrxico, non? As pinturas murais pasaron ocultas ata que a primeiros deste século XXI se iniciou a progresiva restauración do templo de Nogueira de Miño, comezando por corrixir as humidades que poñían en perigo o conxunto. É cando se descobre que baixo a cal se conservan os paramentos orixinais cos que estivo decorada. Son frescos, que eso é algo especial tamén, porque en Galicia, digamos que a técnica do fresco se perdera e utilizaban técnicas do mezzo fresco e así. Sin embargo, este é un fresco de libro e nada, e estaba, bueno, pois nun estado de conservación moi complicado, porque polos efectos da humedade e do paso do tempo, digamos que a película de policromía do 16 estaba prácticamente no aire, formando grandes barrigas, grandes abolsados, que tiñan moito risco de caer ao chan, romperse en mil pedazos e perderse para sempre. Entonces, moi complicado. Liberado este muro das capas de cal e de repintes que estaban por riba, realizouse unha limpeza e unha consolidación dos pigmentos e, en definitiva, diversos procesos de restauración para poder acadar o punto no que se atopan agora mesmo estes traballos, o momento que chaman de reintegración cromática. Para facer todo isto usamos sempre produtos moi compatibles, sempre compatibles coa obra de arte. Por exemplo, nos formulamos os nosos morteros con cal tradicional e seleccionando os áridos, sempre un pouco buscar o máximo respeto e a estabilidade da obra, non? Garantizar que a nosa intervención faiga que perdure no tempo. Para facer a reintegración cromática deste mural, que é o paso máis espectacular e máis agradecido da restauración, se usan pigmentos minerais de alta calidade e os aplicamos en forma de acuarela, porque a acuarela é unha técnica que é reversible, de tal maneira que así sempre se vai a diferenciar do fresco orixinal, non? A restauración. E por outro lado se aplica cunha técnica de trama, no? Similar ao puntillismo, no? Os cuadros de puntillismo do século XIX, que se facía aplicando os colores puros en puntiños, de tal maneira que de lonxe non se nota, pero de cerca podes apreciar unha trama. Pois nós facemos algo similar a eso, utilizamos rayas e desa maneira se diferencia o orixinal da restauración, de tal maneira que non creamos en ningún momento ningún falso histórico. A restauradora que dirixe este proxecto é tamén licenciada en Historia da Arte, coñecementos que lle permiten contrastar o gran valor artístico de Nogueira. Estilísticamente tamén é moi especial porque ten moitísima calidade. O autor, estudiosos dos murais de Galicia como García Iglesias o chamaron o maestro de Nogueira, e ten un estilo relacionado co Renacemento e máis concretamente co manierismo. En realidad, vamos a ver, as composicións teñen moitísima expresión e as composicións teñen moita calidade.
Un dos murais representa a resurrección de Xesús. Xa podedes ver moi ben pois, a Xesús en actitud de salir do seu sepulcro, non? E despois, nese outro panel, aparece a ascensión da Virxe. Podemos ver como está sendo coronada polos ángeles. A escena da ascensión está completamente rematada e representou case unha sorpresa porque non se coñecía o que podía haber nesa zona do muro. Pese a que si había indicio do mural da resurrección o terse desprendido xa unha parte das capas de cal que deixaran á vista parte desta figura. Antes da restauración tanto do muro norte como do muro sur, houbera unha intervención na que se fixeran pequenas catas ou ventanas para saber si en todas as partes da iglesia había pintura mural. De feito, por exemplo, podedes ver esas catas ou ventanas no arco triunfal. No arco triunfal se ven como uns cuadrados que non teñen nada que ver coa pintura azul que hai ao redor. Esa é a pintura do 16. Por eso sabemos que debaixo se conserva tamén nesa zona e así pois en toda a área da iglesia. Outra particularidade que alberga este muro son as monteas ou raias que vemos sobre o fresco e que corresponden a outra etapa da historia deste singular templo. Aínda que a iglesia é medieval e despois tuvo a súa decoración mural durante o Renacemento, durante o Barroco tuvo outra intervención. Se cree ademais que nese momento, ata a época do Barroco, Santa María de Nogueira se correspondería con un priorato ou un monasterio que estaba en apoxeo, non? E que podía permitirse este tipo de intervencións artísticas. Entonces, esas rayas que vemos aí son as monteas, para entendernos os cálculos arquitectónicos, os croquis, por chamalo de algunha maneira, que despois se aplicaban á fachada, que foi unha intervención de época barroca, ou incluso o arco de entrada desta capela, que se cree que está realizada a finales do século XVI. Ese arco de medio punto ten o seu cálculo anterior no muro norte, aparece. Por que facían isto? Pois porque no século XVII os recursos eran limitados e máis para dedicalos a elementos como a cera ou o pergamino ou elementos nos que puderan facer planos. De aí que estes croquis ou monteas aparezan sobre a parede. Parece claro que o mestre de Nogueira é o autor das pinturas do muro norte e do muro sur. As do muro norte quedaron ao descuberto grazas aos traballos realizados hai apenas 2 anos por outro equipo de restauración. Trátase dunha pintura do xuízo final, considerada como un dos exemplos desta temática máis destacados na comunidade. O novo proxecto actual, cun investimento de 33.000 euros por parte da Consellería de Cultura, inclúe ademais a restauración dun deteriorado retablo barroco de gran singularidade que data de finais do século XVII. O que vos comentaba, nese momento o que se prima é a realización de retablos, no? Como medio de transmitir os ideais católicos na Contrarreforma, e este particularmente é de estilo rococó. E en canto á técnica, pois vedes que ten moito pan de ouro, pero tamén ten marmoleados e floreados que imitan as telas de luxo da época. Entonces, eso é particularmente especial, sobre todo o frontal do altar, que imita unha tela de Manila ou un tapiz, un elemento de luxo, non? E agora estamos a punto de reintegrar o color. De todas maneiras, este retablo é de moi boa calidade tamén, o que denota que este edificio, que hoxe en día Santa María de Nogueira é unha parroquia pequena, seguramente no pasado foi un enclave económico importante.